posibilidad que pode suceder que alguén pase a incorporarse ao grupo mixto, pero que é imposible que o representante do grupo mixto, se vostede agora di que vai ser vostede, pois sigue sendo vostede, non vai a cambiar absolutamente nada, porque agora cando hai que decir 5 días hábiles a partir deste momento, cando yo requira, que será inmediatamente. Pero bueno, si quer que se... Si, tamén entendo que se recolla, quer dizer, nos podemos recorrer no acordo plenario do grupo mixto que o representante que pertence ao Bloque Nacionalista. E que o que manifesten estes 5, se que cumple cada... Sí, claro, tamén se pode recoller eso, non hai... Non cambia nada. Tampouco cambia nada, Neste momento si están de acordo, non cambia absolutamente nada. Sí, hai que votar a votación. Leo antes. Sí. Chegamos ao punto 7, onde o 8... No, pero nesta. Esta para que non venda dos puntos. No, eu digo esta que presentamos. Hombre, é o que acabamos de tratar, non? Referímonos leo a todo. Referímonos aos representantes do Concello do Exame da Mancomunidade e Concellos de Serra do Barbanco. Concretamente aos membros pertencentes á Asamblea Xeral da Mancomunidade, onde di un concelleiro do grupo mixto por designación do grupo mixto. Ten que dicir un concelleiro do grupo mixto por designación da terceira forza política por número de votos no seno da Corporación Municipal. Sería unha ambigüedade un pouco a redacción, pero bueno. Ainda que temos un acordo, eu creo que era mellor facer un acordo. Eu aquí non o vexo claro, o vexo diferente e máis lioso de entender que se o decimos como estábamos dicindo agora. Decir que se o grupo mixto que se vai a manter en toda a legislatura, a designación da persoa que o grupo mixto manifeste dentro dos 5 días que marca a lei que vai a ser o representante na mancomunidade do grupo mixto. É o mesmo efecto, pero por menos se entende, non se fai, non cambia absolutamente nada. Porque en 5 días non... É que 5 días é o que marca a lei. Iso vai dar o caso, claro. Claro, por eso. Vale. Contamos entón, poñémolo do xeito que acabo de decir e como se presentara vostede a emenda así. Vale, por unanimidade se acepta esa emenda. Sí, vale, faltamos o punto entonces agora emendado, xa non o volvo a ler todo, pero porque creo que acabamos de quedou suficientemente claro e vai estar a ser recollido no novo documento. Votos a favor? Ca emenda incluída. Ben, vamos ao punto número 7. Vou a ler emendas. Sí. Pasa. Ben, na página 3. Página 3. Xa ven aí, vale? Onde pon o punto C, que transcribe literalmente, non? Parte da legislación. En los ayuntamientos de municipios con población comprendida entre 2.001 y 3.000 habitantes, los miembros que podrán prestar sus servicios en el régimen de dedicación exclusiva no será de 2. E a emenda que ten que poner en vez de eso, simplemente un lapsus que o sea, o intervalo entre é o que varía, non? Que non é 2001, 3.000, sino que é 3.001 e 10.000. Nos ayuntamientos de municipios con población comprendida entre 3.001 y 10.000 habitantes, los miembros que podrán presentar sus servicios en régimen de dedicación exclusiva no excederá de 3. Esa emenda que se presente se comprueba, bueno, podemos descomprobar que un lapsus a hora de prescribir. Votos a favor da emenda?
primeiro, acordar o desenvolvemento do seguinte cargo en régimen de dedicación exclusiva con retribucións brutas anuais que se recollen no cargo seguinte. A persoa que este ten dedicación exclusiva e que lles paga a interese de pais están retribucións brutas anuais en 14 pagas de 40.000 euros. O segundo, o primeiro teniente alcalde Ramón Manuel Martínez Rial, con dedicación parcial. As áreas que leva xa o comentei antes, non vou a repetir, salvo que os les soliciten. E as retribucións brutas anuais, 14 pagas, serán de 16.800 euros. O posto da segunda tenente alcalde, a segunda dedicación parcial, é Silvia Raposo Filgueira, que as áreas que antes lle definín, e as retribucións anuais brutas en 14 pagas, pois igual que anterior, 16.800 euros. Terceiro, de acordo co artigo 13.4 do Regulamento de Organización e Funcionamento do Réxime Xurídico das Entidades Locais, o nomamento dos membros da Corporación para algúns destes cargos con réxime de dedicación exclusiva parcial únicamente surtirá efectos no momento no que sexa aceptado expresamente por estes, o que se comunicará ao Pleno na seguinte sesión ordinaria que se celebre. Así, a vindicación das retribucións produciránse desde o momento da aceptación expresa. Nese mesmo momento, ordenarase a alta no réxime xeral da Seguridade Social, no suposto da segunda tenente de alcalde, a conselleira delegada Dona Silvia Raposo Filgueira, unha vez se produza a súa aceptación expresa, a vindicación das retribucións e alta na Seguridade Social terá lugar o día 1 de xaneiro de 2020. O pagamento das cotas empresariais que corresponda será asumido polo Concello de Lousame de conformidade co previsto no artigo 74 da Lei de Réxime de Base réxime local. Cuarto, a partir do 1 de xaneiro de 2020, as retribucións brutas anuais, tanto por dedicación exclusiva e parcial, seguirán os efectos da súa revisión. O mesmo réxime aplicable as retribucións do persoal funcionario da corporación local, sen necesidade de acordo plenario adicional, respetando en todo caso os límites máximos fixados para as retribucións dos cargos electos na Lei de Orzamentos Xerais do Estado. Ben, creo que se... E o 15, perdón. Segundo o artigo 75.5 da Lei de Réxime de Base de Réxime Local, este acordo plenario será publicado no Boletín Oficial da Provincia e no Tabloide de Dereitos do Concello. Ben, o que decíamos do segundo tenente de alcalde que agora, como nos orzamentos actuais e que estarán vigentes hasta que se aproben o ano seguinte, todo vai a seguir igual que está toda agora. Como non había ninguna outra dedicación, pasará a cotizar na Seguridade Social a partir do 1 de xaneiro e tamén a cobrar retribucións, e todas as demais quedarán tal cual estaban ata o día de hoxe na legislatura anterior, tanto da dedicación existente parcial como da dedicación exclusiva. Ben, comentarios. Señor Paradelo. Ben, votos a favor, votos en contra, abstencións. No punto número 8 vou volver a ler unha emenda e despois votamos a emenda antes de proceder a ler o acordo. En la última página, no sé si está en la última página. Señor Paradelo, la página 4. Perdón, sí, en esta. Engadir un punto cuarto, donde poña as achegas aos grupos políticos municipais manteñen a regulación contida na base de execución orzamentaria número 39 do Orzamento Municipal 2019. E o que era cuarto ahora vai a ser o quinto, segundo o artigo 35.5 da lei de, igual que estaba antes, en acordo plenario, xa publicado no Boletín Oficial da Provincia e no Tabloide de Dereitos do Concello. Votos a favor da emenda. Paso agora a ler o acordo. Primeiro,
acordar as seguintes indemnizacións por asistencia a órganos colexiados que serán efectivas a partir da adopción deste acordo no seguinte sentido. Indemnización por asistencia a órganos colexiados. Por asistencia a plenos, 100 euros. Por asistencia a xuntas de goberno local, 90 euros. Por asistencia a comisións informativas, 90 euros. Por asistencia a xuntas de concelleiros delegados, 90 euros. Por asistencia a mesas de contratación, 90 euros. Con respecto a isto, dicirles que na xunta de goberno local simplemente vai haber unha, porque as xuntas teñen dedicacións, co cal xa non teñen que percibir esta asistencia. Antes eran dúas, que serían a 75 e a 150, e agora pasa a ser unha sola. Con respecto ás comisións informativas, é dicir que neste Concello, como antes viron, hai unha comisión informativa permanente, noutros Concellos, sobre todo hai 3 ou 4 comisións informativas, neste solamente hai unha, a parte da Comisión Especial de Contas que se reúne unha vez ao ano. E a asistencia a xuntas de concelleiros delegados, na que pasa o mesmo, na de concelleiros delegados, se son 7, 3 deles non a van a percibir porque teñen dedicación, solamente percibirán os outros 4, digo polas cuantías. E en canto as mesas de contratación, dende a última reforma que moi ben coñecen vostedes porque antes asistían a elas, pois son funcionarios e solamente vai un membro da corporación. Se é un dos que teñan dedicación, pois non haberá ninguna asistencia, e en alguna ocasión que teña de ir como suplente ou porque é unha área que lle compete, pois será solamente un. Justificaránse mediante certificación de secretaría ou copia de actas das correspondentes sesións. Establecese un límite máximo mensual a percibir polos membros corporativos no concepto de indemnizacións por asistencias aos órganos colexiados de 600, que casi nunca se chega a eles, como vostedes moi ben saben por a anterior legislatura. Segundo, acordar as seguintes indemnizacións por asistencia a órganos colexiados que serán efectivas a partir da adopción deste acordo no seguinte sentido. Indemnizacións por comisións de servicio, dietas, kilometraxes, etc. Os membros corporativos que realicen comisións de servicio fora do termo municipal terán dereito a ser indemnizados mediante axudas de custo por importe establecido para o Grupo 1 Real Decreto 462/2002 de 24 de maio, a través da liquidación practicada. Terán tamén dereito a ser indemnizados polos desplazamentos que realicen dentro do termo municipal por razón de servicio. A indemnización que se percibirá como gasto de viaxe polo uso do vehículo particular en comisión de servicios será de 0,19 euros por kilómetro percorrido. Nos restantes casos indemnizarase polo importe do billete ou pasaxe utilizado. Todo o non previsto na presente base, en especial no relativo ao réxime de justificación e abono das indemnizacións, resultará de aplicación o sinalado no Real Decreto 462/2002 e demais normativa vixente na materia. Terceiro, aprobar inicialmente a modificación da base de execución orzamentaria número 40.2 e 40.3 que quedará redactada nos termos recollidos no parágrafo primeiro e segundo deste acordo. Expoñer ao público a modificación da base de execución orzamentaria durante o prazo de 15 días hábiles e contar dentro seguinte a da publicación do correspondente anuncio no BOC, durante os cales os interesados poderán examinalo e presentar as reclamacións ante o Pleno. A base de execución considerarse definitivamente aprobada se durante o dito prazo non se presentasen reclamacións. No caso contrario, o Pleno disporía dun mes para resolvelas. A base de execución entrará en vigor con súa aprobación definitiva, expresa ou tácita, e publicación da mesma no BOC. Cuarto, as achegas aos grupos políticos municipais manteñen a regulación contida na base de execución orzamentaria número 39 do Orçamento Municipal 2019. Quinto, segundo o artigo 35.5 da Lei de Régimen de Base de Intervención Local deste acordo plenario, será publicado no Boletín Oficial da Provincia no tabuleiro de edictos do Concello. Votos, bueno, non sei se quero algo. Unha cosa que me chama a atención, a indemnización polo gasto de viaxe por uso do vehículo particular. Vamos a ver, no Concello hai uns vehículos que son propiedade do Concello, entón, cando se está facendo un servicio para o Concello, o normal que en vez de usar o vehículo particular se usa o vehículo do Concello. Digo eu, é a única pena que lle vexo. Eu lle contesto, si sabe que vostede quere. No. Con respecto a este tema, a toda agora,
vehículos no Concello disponibles, non había, hai no deste ano, desde este ano pasado, ou sea, da anterior legislatura último, que se adquiriu un vehículo, porque non estaban destinados a obras e non podían, si, non estaban nunca disponibles para poder utilizar para ninguna outra cousa. Agora hai un vehículo que si se pode utilizar, e de feito, cada vez que o teniente alcalde está ese vehículo disponible, que lle conto que está sufriendo agora, porque hai un incremento de persoal, e pode utilizarse ese vehículo, non se vai utilizar outro, porque interesa en primeiro lugar ao concelleiro, en primeiro lugar, porque non é solamente o 0,19 de combustible, sino que é o gasto de mantenimento. E respecto ao kilometraxe, pois, algúns dos membros do goberno, vostedes saben, cometeron, pois, non creo que ninguna heroicidade, ninguna lección, senón, vamos a deixar de non pasar nunca ningún. E non quero dicir que isto está mal. Cando vai a Coruña e ten un ticket de autopista, igual que vostedes o fai, outra persoa, pois ten que pasar se foi para facer traballos por do Concello. E o coche, cando este aí, se utilizará. Que pasa polas mañas? Pois polas mañas pasa que agora hai un grupo de xente máis numeroso. Hai 6, 7 traballadores, en breve 8, e hai que distribuirlos, ahora mismo están en cuadrillas de 2, realizando tarefas polo Concello. Para poder, se están facendo tarefas en desbroce, como estaban, ou outros están facendo tarefas de reparación nun lavador e limpeza, pois teñen que trasladar a maquinaria, como pode ser a máquina aerolavadora e o material para poder traballar a continuación nun vehículo e ir os dous. Non vamos a estar, se non perdemos o tempo dos traballadores e non realizamos o traballo. O que vai a desbrozar leva as máquinas e ademais xa carga nese vehículo o material de desbroce para levarlo ao punto. Isto está organizado agora en grupos de 2. Se falta algún, pois un pasará a incorporar o de 3, pero está esperando así. E están utilizando mañá os 3 vehículos que hai. Entón non lle chega. Agora mismo lo verán, pero non están todo o ano. Si non lle chega. Por suposto, están utilizando os 3 vehículos. Un leva o camión, outro leva o coche vello. Digo coche vello porque, perdón por o término coloquial, pero para que todos nos entendamos, que é todo terreno verde, e que, bueno, que está aguantando inexplicablemente e en contra de pronóstico pois varios anos, e esperemos que aguante uns cuantos máis. E voltamos entón, ou algún comentario máis? Votos a favor, votos en contra, abstencións. Ben, levamos a sesión, pero antes de levantar, pois en nome de todos, supoño, vamos a transmitir a nova boa Silvia, porque acaba de volver a ser mamá, non? De todos, vamos a corporación. E nada, para todos, repartir esta documentación que é unha guía para o uso do galego na administración local, que chega que ten o nome de cada un dos componentes da corporación e que xa vamos a repartirlo para que teníamos cada un. Aproveitar agora, se non se nos pode esquecer.